O Executivo boirense dispón na actualidade de 3 puntos de suministro de auga potable. O procedente da captación da fervenza de Cadarnoxo, a do río Ulla e a que recolle a auga do río Coroño. Esta última instalación presenta na actualidade numerosas deficiencias. É moi antiga, con tubaxes de fibrocemento que sofren a miúdo roturas, que deixan sen abastecemento de auga a boa parte do municipio. Por esta razón, o goberno local ten previsto acometer a súa mellora a través da renovación da tubaxe no primeiro dos tramos, o máis próximo ao entorno do lugar de captación no río, e a instalación dun novo bombeo. Para nós é importante autoabastecernos e non depender só do Ulla pola problemática que ten o Ulla, que temos que repartir entre moitos concellos a agua e cada vez vemos que nos dan menos suministro por parte da Xunta de Galicia, e temos unha captación importante que é o río de Coroño, pero é unha infraestructura moi antigua, onde as tubaxes son de fibra cemento, onde están rompendo cada 2 por 3, onde temos detectado moitísimo de fugas. Tamén as bombas son moi antiguas, con gran consumo, non están no estado que teñan que estar, e o que queremos é renovar en unha primeira fase o que son as bombas e tamén 500 metros da tubaxe por unha nova tubaxe, non? Esta actuación, por un importe de algo máis de 200.000 euros, prevé realizarse con cargo remanente de tesourería do ano 2021, polo que é necesaria a súa aprobación en pleno. O que vamos a dotar esta obra con cargo ao remanente do ano 21 e o que temos que facer, naturalmente, tanto nós como as demás forzas políticas, aprobar este tipo de iniciativas que ten o goberno, porque hoxe por hoxe o tema da agua é algo moi necesario, non? O equipo de goberno levará tamén ao pleno de mañá outro expediente de modificación de crédito para facer uso doutra parte do remanente de tesourería, preto dos 215.000 euros, para financiar un total de 5 actuacións. Entre as propostas neste plan de investimentos atópanse a mellora dun acceso ao CEIP de Escarabote, a reforma dos vestiarios e o acceso ao campo de fútbol de Baliño en Cabo de Cruz, ou o arranxo de diversos camiños na Arribada, en Cures, na Cuncheira e en Mieites, entre outros.